O bo ambiente está a marcar a festa do Albariño de Cambados. Cando a celebración chega ao seu ecuador, dende o Concello destacan a importante afluencia de visitantes que están a recibir. A xente que está acudindo a Cambados, al menos nestes primeiros días, ven con gana de pasalo ben, con ganas de disfrutar do Albariño, sin alboroto, con tranquilidade, que como ten que ser, xente moi tranquila, como decían onte as voluntarias que quedaron aquí ata as 6:30 da mañá, decían de moi bo rollo, que é o importante, xente que ven coa único premisa de vir a pasalo ben a festa. Un termómetro infalible é unha das poucas cifras que existen a estas alturas da festa e o número de cataviños vendidos. A día de hoxe xa se venderon máis da metade dos 35.000 dispoñibles inicialmente. O primeiro día vendéronse 8.000 cataviños. Hoxe, a primeira hora da mañán, había vendidos 14.000 en total. Pero xa me chamou falín ahora con el hora antes de vir aquí a entrevista, unha que xa habían vendido case, que seguramente xa estén a mitad dos cataviños, eran 35.000, 17.500, porque tiveron que encher todas as bodegas, porque ante a noite sí que venderon moitísimo. Tanto é así que dende o Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas fixéronse con 3.000 cataviños a maiores, convencidos do éxito que vai a cadar un ano máis a festa do Albariño. Pues algunos más que hemos podido conseguir, creo que son 3.000 más. De urgencia de última hora, pero no había más. Pero es que yo creo que si pidiésemos 70.000 también se consumirían, porque la gente hace acopio. O Albariño está a demostrar que non ten rival, nin sequera os máis de 30 graus que se están a rexistrar nas horas centrais do día no Paseo da Calzada. Mais aínda, tanto os stands dos adegueiros como os food trucks destacan que as vendas son incluso máis elevadas que o ano pasado. Podemos estar satisfechos de cómo se está desarrollando. Hay mucha asistencia de gente, pero mucha inexistencia de incidentes. La gente está tranquila, está disfrutando del vino, que es lo que nosotros pretendemos, hacer promoción de nuestro producto para, como decía el consejero, facilitar la vida a los productores de Rías Baixas y a la gente de toda Galicia. E, bueno, esperamos que sigamos por aí. É evidente a calor que vai, incluso pola noite. Sen embargo, en canto a ventas, os datos que eu teño, que incluso están superando o récord do ano pasado, que xa foi récord por ser cidade europea do viño, pero a pesar da calor, eu creo que, bueno, a calor chama tamén a beber máis. Entón, creo que a xente que ten ganas de vir ao Albariño dalle igual que chova, como o ano pasado, que vaya calor, a xente ven con ganas de divertirse, de pasalo ben. Tamén está a ser un éxito o xantar do Albariño. Este mediodía o concelleiro Xurxo Charlín aseguraba que só quedaban 10 entradas en vender. Recordemos que o Pazo Torrado ten un aforo de 600 persoas. Seguramente que xa hoxe xa non podamos, o sábado e o domingo xa non se poden vender máis entradas. Sinto pola xente que quede fora, de verdad, porque xa falamos tamén con Pedro do Capítulo Senismo que avisar as cofradías que veñen de fora para que poidan reservar por internet, pero houve unha demanda bestial. Outros anos, o sábado e domingo, estabanse vendendo entradas, pero este ano o sitio que é, só caben 600 persoas para estar ben, claro, non podemos vender máis pratos dos que caben na carpa. O xantar celebrarase o domingo ao mediodía. Tras a comida entregaránse os premios aos mellores viños albariños do ano 2017.